presentarvos as compañeiras que, como vos dicía, forman parte do proxecto que elaborou a voz das activistas. Esta iniciativa naceu no seu grupo de traballo formado por un conxunto de docentes do IES Félix Muriel, de Rianxo, sobre o PIB. Estas docentes quixeron seguir traballando altruistamente, máis escalar dese grupo de traballo e divulgar o seu resultado noutros centros de ensino. Entón, posteriormente, foi-se sumando máis profesorado a outros centros, como é o caso de Pilar López, docente de lingua no IES Río Cabe, e tamén un profesorado que foi chegando novo ao IES Félix Muriel, con posterioridade, como é o caso de Salomé Casal, que son as compañeras que me acompañan na mesa. Ambas están aquí connosco hoxe para presentarnos este traballo, que é froito dunha serie de reunións mensuais en Rianxo, que, ainda que se remonte anos atrás, hai 3 que se vinculou á formación da Consellería de Educación para que lle dese un aval institucional ao proxecto e para que os docentes que participaron desen un recoñecemento, non unha de formación como proxecto intercentro. Entre os seus obxectivos estaba que se presentase públicamente e o que estamos facendo precisamente agora no seo destas 35 xornadas de lingua e literatura. Entón, xa vamos dar paso a Pilar López e a Salomé Casal. Pois moitas grazas. Creo que se escoita ben, sí. Bueno, pois moi bo día e moitas grazas por estar aquí, moitas grazas tamén por convidarnos para darlle visibilidade ao noso traballo, que como ben di Ana, pois é un traballo, somos un grupo de 13 mulleres, e quero destacar mulleres, non hai ningún home, aínda que nas súas orixes sí é verdade que había, chegou a haber ata 3 varóns traballando, pero agora mesmo somos 13 mulleres que nos reunimos para traballar, para seguir formándonos e para dar o mellor de nós nas nosas aulas. Ben, somos mulleres que temos distintas necesidades, algunhas rapazas moi novas como Salomé, que acaban de aprobar a súa oposición, outras que non teñen mesmo nin experiencia docente, outras que son sustitutas e, polo tanto, aí non poden estar forman parte do grupo, pero sen beneficiarse dos puntos que nos dá o CAFI, porque se xurdiu o grupo, como decía Ana, xurdiu a través solicitando un seminario de formación do profesorado do CAFI. Entón, estas persoas sustitutas non poden beneficiarse dos puntos porque no momento que solicitamos o seminario non estaban traballando, e outras máis maduriñas, como no meu caso, que temos unha ansia común que é seguir formándonos, seguir traballando e, sobre todo, seguir adaptándonos á nova legislación que tamén é moi importante. E, como digo, somos mulleres que temos que conciliar, somos mulleres que traballamos, somos mulleres que non las apañamos para poder reunirnos unha tarde ao mes. Nun primeiro momento íamos a Rianxo, pero este ano xa non nos reunimos en Rianxo, senón que o facemos nunha aula do CAFI de aquí de Compostela, como digo, unha vez ao mes. Somos mulleres que levamos a cabo un traballo colaborativo. Como podedes imaginar, non pertencemos todas ao Félix Muriel, cada quen está nun punto xeográfico diferente de Galicia. No meu caso, concretamente, son de Monforte, pero hai xente de Rianxo, hai xente de Negreira, hai xente de Ribeira, de Noia, é dicir, seguimos, e iso non é ningún impedimento para traballarmos, senón todo o contrario, mesmo imos con ilusión porque nos xuntamos unha vez ao mes e, polo tanto, facemos ese traballo colaborativo. E cada ano facemos unha temática diferente, que despois explico vos un pouquiño máis. No meu caso concreto, eu estou super agradecida e super orgullosa de pertencer a este grupo que, sen ser expatriada, sen ter pasado polo Félix Muriel, despois de coñecer a Sofía Rama nos diferentes cursos que fixen do TIL, no CAFI, a través do CAFI, ofreceume entrar no grupo e a verdade é que estou encantadísima porque para min é un espazo onde me podo formar e onde podo mellorar profesionalmente.
Eso para ir empezando, e agora cedo a palabra a Salomé para que diga pois por que está no grupo. Na miña experiencia, tiven a sorte de empezar a dar aulas este ano, empezar en Rianxo, coñecer a Sofía e a outras compañeiras, e a oportunidade de formarme no TIL. Entón, para min, este grupo de traballo, a máis dese espazo formativo en ensino competencial, enfoques comunicativos e tratamento integrado de linguas, pois foi un punto de apoio ante a miña falta de experiencia profesional previa para pois falar, conversar e aprender das problemáticas e das solucións das compañeiras. Entón, nese sentido, pois, dadas tamén a diversidade de orixes, idades, non xéneros, pois foi interesante nese sentido. Moi ben. Pois agora imos vos presentar concretamente este xornal que é a temática deste, bueno, do seminario deste ano, que é ofrecerlle, bueno, pedirlle ao alumnado que elabore un xornal. Pois, dado que este ano se lle dedica a Begoña Caamaño, grande activista, como acabamos de escoitar e que todos sabemos, grande activista, grande artista, sobre todo, tal como demostran as súas dúas novelas, tanto Circe como Morgana, pois decidimos chamarlle a voz das artivistas. Este cualificativo, ben sabedes, se non o sabedes, dicímoslo vos, non é noso, senón que o adaptamos porque nos parecía que condensaba moi ben os ser de Begoña, entón, pois, o noso xornal chámaselle, pois iso, a voz das activistas. Este traballo démolo a coñecer ou publicámolo, difundímolo nas redes co gallo do Día da Muller, o 8 de marzo, coa idea de que se fose desenvolvendo nas aulas entre o 8 de marzo e o 17 de maio, o Día das Letras. Nos enfocámolo para cuarto da ESO, mas non é necesario, non é obrigatorio que se traballe neste nivel educativo, senón que pode ser traballado en calquera outro, adaptando os textos traballados ao nivel de profundidade do propio nivel, non? E tampouco é preciso que fagades pois todas as actividades que aquí se mostran. Ademais, incorpora indicacións para cada un dos xéneros discursivos que imos traballando e as rúbricas, porque o enfoque, como xa dicía Salomé, o enfoque que lle damos, pois como é normal nestas metodoloxías activas, en concreto a do TIL, pois é un enfoque comunicativo e, polo tanto, a avaliación é competencial a través das rúbricas. Nos presentámoslo como unha situación de aprendizaxe, pero tamén é certo que se podes interpretar como un proxecto lingüístico interdisciplinar, porque aparecen tarefas en todas as linguas, aparecen en francés, aparecen en español, en portugués, en galego, e aquí temos que dicir que non están en inglés, porque a compañeira que se encargaba desta lingua, pois por cuestións persoais, pois non lle deu tempo a rematar a tarefa, pero seguimos traballando, ou segue traballando nela, se en algún momento o rematamos, pois publicarémolo. Porque, como dicía antes, somos mulleres traballadoras, somos mulleres que temos que conciliar e que non as temos que apañar, e ás veces as cousas non saen como queremos, non? Nesta situación de aprendizaxe, a voz das activistas, tedes todos unha copia que podedes comprobar. Temos na primeira tarefa a situación na que se nos presenta a situación de aprendizaxe e o reto que é de elaborar por parte do alumnado un xornal. Entón, a primeira tarefa é a de elaborar a propia portada. Na segunda tedes unha crónica, na terceira e cuarta tedes o artigo de opinión, no que se traballan diferentes noticias con distintas formas de tratamento, insistindo no tema da igualdade, no tema das fake news que decía antes Eva, ou os calotes, no feminismo, na fraternidade, perdón que non estou pasando, na fraternidade ou a sororidade, e sempre a través do artigo de opinión. E como este ano se dedicaba ou se dedica á vida de Begoña Caamaño, temos
na tarefa, bueno, un dos labores importantes de Begoña foi o seu traballo xornalístico na radio, pois o que fixemos foi adaptalo aos tempos modernos a través do podcast que tedes na tarefa número 5. A tarefa número 6 é un manifesto baixo o título Polo dereito a unha información veraz en galego, porque nos parece que é o momento de reivindicar unha prensa en galego, reivindicar a prensa non manipulada e tamén reivindicar prensa en defensa dos dereitos democráticos como é o feminismo, porque todos estes son os principios básicos que rexeron a vida de Begoña Caamaño. E na última tarefa tedes un espazo de xogo, como todo o xornal, concretamente nas encrucilladas. Ademais disto, na situación de aprendizaxe temos un primeiro anexo con indicacións para traballar todos os xéneros discursivos que imos, tendos que imos botando man. No anexo 2, tedes aí para o artigo de opinión, para a crónica. No anexo 2 temos as rúbricas para a avaliación e está pendente para todas as tarefas e temos pendente a publicación dun terceiro anexo que pretendemos dar algunhas indicacións ou algunhas observacións que lles axude para que vos axude nas aulas a levar a cabo a situación de aprendizaxe. Non nos deu tempo a telo publicado para hoxe, pero esperamos que para o día 17 de maio sí que o teñamos listo. E esta situación de aprendizaxe tamén ten un suplemento literario e cultural de Begoña Caamaño, do que nos vai falar Salome Casal. Moitas grazas. Como o reto da situación non era elaborar un xornal, que todo xornal nunha edición especial ten un suplemento. Neste caso, como dixo Pilar, é un suplemento literario en que a protagonista, como non podía ser de outro xeito, é Begoña. Así o suplemento abre achegándonos non á vida e á obra de Begoña Caamaño e todas as tarefas finais, seguindo a guía do enfoque comunicativo, está centrada nun xénero discursivo. Este primeiro xénero discursivo no que nos achegamos á vida de Begoña é a exposición oral planificada. Esta primeira tarefa. Seguimos cunha tarefa na que o alumnado desenvolve un artigo ensaístico. Na realidade, no suplemento hai 2 artigos ensaísticos. Este primeiro sobre Morgana en Esmelle e outro arredor de Circe o prazer do azul. Entre estes 2 artigos ensaísticos temos o traballo das outras linguas, que versa sobre as outras Begoñas na lusofonía, outra Begoña na lusofonía, outra Begoña no español, outra Begoña no francés, e falta a Begoña na tradición anglosaxona, que é da que se encarga esta compañeira, que esperamos tela posteriormente. Este traballo das outras Begoñas, a tarefa final sería unha reportaxe para cada tradición lingüística. Rematamos este suplemento de Begoña Caamaño dirixíndolle unha carta a ben querida Begoña, non? Nesta carta, a carta, quero dicir, o xénero epistolar ten moita relevancia en Circe, e ademais queremos comparala cos correos electrónicos, non, que están moito máis próximo á realidade do noso alumnado, non así as cartas, e ao mesmo tempo queremos que sirva como agradecemento á Begoña, agradecemento ao legado que nos transmitiu. Contamos tamén na versión final do proxecto, que teremos probablemente o 17 de maio, co gallo das letras, contar cun documento final que sexa o editorial para o posicionamento das redactoras deste xornal, en no que poderemos tamén plasmar a nosa filosofía ante o alumnado e o que, como dixen antes, o froito destas conversas que temos nas tardes de traballo. Entón, xa para finalizar, dicirvos que tedes disponible o traballo en Camaleo. Se tedes conta, estupendo, porque xa poderedes descargala
o PDF directamente, mas se non está ligado á aula virtual de Rianxo, do IES Félix Muriel, e ali poderedes descargar os contidos. Esperamos que o poidades aplicar na medida en que conveña e que vos sexa útil. Moitas grazas. Muchísimas grazas tamén ás compañeiras, parabéns por este traballo que unha vez máis a mostra de como o profesorado galego traballa e pelexa por facer as cousas ben en contra do que desde a nosa administración se di de nós, non sei. Veña, moitísimas grazas.